A comarca do Salnés non deixa de especializarse no sector vitivinícola. Cada vez son máis os establecementos que ofrecen unha ampla variedade de viños na súa carta. Para aumentar estes coñecementos, a Galicia Wine Academy está desenvolvendo un curso de introducción aos viños do mundo en Vilanova de Arousa. Digamos como introducción, como cimientos para que desde aí cada persoa poida despois construir tamén o que precise no seu sitio de traballo, pois según tamén os viños que manexe, a carta que teña, poida profundizar máis en as distintas zonas que presentamos. Entón, este sería como, digamos, un punto de entrada para que a cultura do viño se vaya ensanchando tamén na nosa hostelería e na distribución. O curso está organizado por Forma Consultora e o Concello de Vilanova nas instalacións do Centro de Desenvolvemento Local. Os 15 participantes obterán coñecementos sobre a elaboración e as características de viños de diferentes partes do mundo. Precisamente hoxe estamos rematando a parte de introducción á cultura do viño, entón aí vemos un pouco pois de climas, variedades, vemos tamén temas de chans, de elaboracións, de distintos tipos de crianzas, por exemplo, de elaboracións tamén de espumosos, de viños doces, e a partir de agora empezamos a percorrer, por exemplo, Galicia, tocanos hoxe, Galicia e Portugal, e despois pois tamén na seguinte xornada teremos o resto de España, Francia. Obviamente non podemos ir ao detalle de todas as zonas, pero imos vendo unha introducción ás zonas máis clásicas de cada un destes países. Dende Galicia Wine Academy destacan a implicación do alumnado e o interese por coñecer novos viños. Moi ben, pois nada, vexo que hai moito interese, eles comentan, e é certo que cada vez os clientes teñen máis coñecemento e demandan tamén que os profesionais teñan máis formación neste sentido, e todos están moi interesados porque poden empregar no seu día a día e poden sacar un rendimento do esforzo que fan asistindo a estas formacións, claro. Unha implicación e un coñecemento que cada vez aumenta máis na comarca do Salnés. Aquí tendes unha gran posibilidade de traballar con moitos turistas de moitos sitios diferentes e eso tamén permite pois que digamos poidan poñer en práctica os coñecementos que adquiren este tipo de cursos. O curso celébrase cada luns e ten unha duración de 5 semanas. Nas vindeiras clases, o alumnado poderá degustar viños máis coñecidos como os portugueses e os franceses e outros máis descoñecidos pero de gran calidade como os alemáns e os italianos.